Máis de 40 establecementos participarán na Ruta de Tapas Barbanza-Arousa, que incorpora nesta novena edición importantes novidades. Unha delas son os influencers locais que apadriñarán a ruta coa promoción do evento en redes sociais e nas propias actividades que se desenvolvan en cada un dos concellos. Esa é unha das novidades, non? Cada concello vai ter un padriño ou unha madriña que vai a promocionar en redes e tamén in situ nos propios establecementos a participación neste Máis que Tapas. Esa é por unha banda. Temos confirmada a presencia de Todo Mal, que son dous rapaces con arraigo en Rianxo, tamén de Rogelio Santos. A ruta incorpora ademais este ano uns rascas para votar que favorecerán a mobilidade entre os distintos locais e mesmo concellos participantes. O primeiro dos obxectivos é potenciar esa mobilidade dos participantes entre os locais. Buscamos que haxa un incremento nesa mobilidade e que a maior parte da xente se dirixa a varios dos locais participantes. E tamén que haxa mobilidade, fomentar esa mobilidade tamén entre os concellos. Nesta novena edición, a Ruta Barbanza-Arousa consolidouse xa como un referente para a promoción non só da gastronomía local e dos viños da IExP Viños da Terra Barbanzairia, senón tamén do territorio, favorecendo o turismo de proximidade. Este tipo de formato ven para cubrir no sector hosteleiro a baixa demanda nestos meses, non ven cubrir a baixa demanda. Creo que é acertado, o que queremos buscar tamén é que os veciños se trasladen dun concello a outros fines de semanas, aparte de probar bons produtos, tamén van a probar bons viños e tamén as persoas que nos podan estar escoitando fora da comarca que este mes veñan aquí á comarca a desgustar os nosos produtos e tamén a nosa gastronomía, os nosos viños e, sobre todo, o noso territorio, non? Desenvolverase durante todos os fins de semana de novembro, comenzando este próximo en Rianxo, seguindo con Boiro e Ribeira e pechando na Pobra o 26 de novembro.